Outra cosa que fixen durante o mes pasado, que está feito con drops de alpaca, e gastei 25 gramos nesto, é que é unha preciosidade. É o pañuelo Sarsha de Natalia Horians. Como se pronuncia ese apellido? Pues de Natalia de Fainoti. Super sinxeliño, super rápido a facer, para aproveitar 25 gramos que teñades de fingering, e incluso para facer con restos, porque isto quedaría super gracioso cas follas en cor de contraste. E queda moi bonito. Isto levei a Bruxelas, foi o que levei para o pescozo. E que foi o que levei a Bruxelas, porque foi onde fixen o viaxe a Bruxelas. E recibín felicitación por parte de compañeras de traballo do amigo co que me hospedei. E é que a verdad que é super bonito, sinxeliño, é lixeiro, a alpaca é moi quentiña, entón pues, parece que non, pero abriga bastante, e o detalle das folliñas fai que isto non se desfaga tan facilmente e que aguante moi ben no sitio. É que é moi bonito. Isto lo veía así alguna vez, pero que o detalle de as folliñas aí, que bonito. E iso, recomendo moitísimo, non é un patrón difícil, non é un patrón caro, está moi ben explicado, e nada, o único hai que faise en plano todo, excepto as folliñas que se fan en Magic Club. Super fácil.